Hai agora 25 anos nacía o Bosque de Colón, un pintoresco espazo natural con vistas á ría de Pontevedra que conmemoraba o 500 aniversario do descubrimento de América. Dende alí precisamente chegaron apoio ás 500 secuoias vermellas californianas plantadas neste monte. Foi un agasallo do goberno dos Estados Unidos aprobado polo Congreso e o Senado daquel país para conmemorar a chegada de Colón ao continente americano. Un cuarto de século despois, o aniversario deste parque pasou desapercibido, así o denuncia polo menos o PP da localidade. Os populares lamentan que os actos conmemorativos durante os últimos meses foron moi discretos. Creen que o goberno local debería ter impulsado algún tipo de iniciativa para dar a coñecer o bosque e incentivar o turismo non só de Poio, senón que tamén de todas as Rías Baixas. Logo, nós desde aquí tamén queremos denunciar a deixadez por parte do Concello. Parece que isto non interesa, para nós entendemos que é unha oportunidade para todo o Concello e para todas as Rías Baixas, porque son moitos, aquí podemos comprobar que moitos veciños e moitas persoas que veñen aquí e moitos que descubriron isto fai moi pouco. Reclaman tamén unha estrategia de difusión da zona como un bo complemento para os grandes polos de atracción de visitantes do Concello, como son Combarro ou Raxó. O que lle pedimos é que fagan dunha vez por todas unha estrategia turística pensando neste marco incomparable, pensando no Parque das Secoias, pensando na figura do Colón de Porto Santo, no Colón de San Salvador, porque entendemos que por parte do Concello o único que están facendo é arrimando e as iniciativas que teñen outros colectivos, pero non vemos unha estrategia propia do Concello pensando ni no Colón galego, ni no Colón de Porto Santo, ni no Bosque de Colón. O 2017 en Poio está a ser o ano do Bosque de Colón, despois de que o PP levase a pleno a moción ata en tres ocasións.